de Ángel no le gusta eso. Porque el camino es el que llega a Santiago, no que se va de Santiago para allá. Ah, bueno. Esto, verdad que no sé muy bien en qué consiste. En que yo diga algo, ¿no? Y ahí, y nada más. No me preguntan, ¿no? Conociendo a los clásicos, Sócrates. Muy bien. Bueno, en primer lugar, muchísimas gracias por acudir a esta comparecencia. Como ven sendo habitual nas xornadas previas á xornada de reflexión, é dicir, no último día da campaña, o noso estilo de intentar abarcar Galicia e representar Galicia nos leva a todas as cidades que conforman esa cidade única chamada Galicia. Empezamos hoxe en Santiago, finalizaremos ás 10 da noite en Ferrol e vamos a visitar todas e cada unha das cidades porque intento ser presidente dos galegos e, por tanto, tamén, de algún xeito, ser alcalde de toda Galicia. Estamos xa no último día de campaña e eu solamente veño a plantexar dúas cousas. A primeira é que a xente vaya a votar de forma segura. De forma segura porque seguro é o territorio de Galicia, de forma segura porque os datos, se miren como se miren, están acreditando que Galicia sigue sendo un dos territorios, desde o punto de vista da pandemia, máis seguros da Unión Europea e pido aos galegos que participen no futuro de Galicia acudindo 15 minutos aos colexios electorais o próximo domingo. A estrategia do medo a votar é unha estrategia que non ten nada que ver coa democracia, coa transparencia e con esa idea que temos en Galicia de ser un pobo adulto que sabe o que quere e que non lle gusta que lle manden e moito menos que lle proíban ir a votar. Do mesmo xeito que todos os lugares, bares, tiendas, pubs, centros comerciales están abertos en Galicia, incluso nos concellos da Mariña Lucense, pois do mesmo xeito que se pode entrar nun bar a tomar un café, que se pode estar nunha terraza con compañía ou solos tomando calquera cousa, do mesmo xeito que hai peregrinos no camiño de Santiago, do mesmo xeito que se pode entrar nunha tienda, se pode ir a votar e eu pido que se vaya a votar, porque se comprar algo necesario se pode facer, decidir o futuro de Galicia tamén como demócrata e como galego responsable se debe facer. E en segundo lugar, quixera decirlles que se obtemos a confianza mayoritaria dos galegos, o próximo luns, é dicir, o día 13, vamos a seguir gobernando Galicia. En primer lugar, facendo fronte á pandemia, como calquer gobernante responsable, e en segundo lugar, sabendo que a prioridade nesta pandemia sanitaria é velar polo traballo e polo emprego da xente. Velar pola súa capacidade de manter o traballo ou pola súa expectativa de atopalo se o perdeu e, por suposto, vamos a seguir traballando con normalidade. O programa electoral o vamos a desplegar de forma inmediata a partir do luns. A estabilidade no Parlamento a vamos a garantir de forma inmediata. O funcionamento das institucións quedarán garantidos para os 4 anos. Empezaremos a construir as contas públicas do ano 21 e seguiremos traballando, acreditando xestión, certezas e confianza, que neste momento é imprescindible, como é en todos os momentos, pero cecais neste momento é especialmente importante ter un equipo de homes e mulleres que podan construir un goberno de Galicia nun momento de maior dificultad que recordamos que pasou Galicia e que está pasando España, que é momentos de incertidumbre máxima, incertidumbre sanitaria, económica e social. Nada máis, con esa votación e con esa chamada votación libre, tranquila, segura, con esa chamada responsabilidade de decidir o que queremos ser sin que nadie interfira o dereito constitucional e o dereito fundamental do voto, con esa chamada me despido nesta intervención da capital de Galicia, da cidade de Santiago de Compostela, cidade europea, cidade española e capital da comunidade autónoma. Máis nada, muchísimas gracias a todos. Se acabou. Muy bien.
Non teño información da Comisión Clínica, non sei se sigue reunida ou non. Cando teñamos información, a Comisión Clínica do Servicio Galego de Saúde pois dictará a instrucción que nós vamos a seguir escrupulosamente. Están avaliando os datos epidemiolóxicos, cando teñan a decisión, a Consellería de Sanidade a comunicará. O que si lle podo decir é que na Mariña, no ano 2016, foron a votar 55.000 personas. E o número de personas que deron positivo no test está ao redor de 200 e pico. Vamos a ver as PCRs definitivas, pero estamos falando de 55.000 personas que teñen dereito a voto e 200 personas aproximadamente os que lle plantexamos que non vayan a votar. Por tanto, nesa proporción é bastante fácil de entender por parte de todos que non podemos cercenar os dereitos de 55.000 votantes como consecuencia da infección, espero que puntual, porque de momento, salvo 5 personas hospitalizadas, este brote está parametrizado de forma correcta e creemos que o núcleo dese brote todo parece indicar que é un concello e, por tanto, cada vez máis os contactos acreditan que o brote ven de un concello de forma máis notable con maior incidencia. Galicia é moito, moita Galicia, pena loito, festa ledicia, che abondosa de vida. Galicia é moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños,